en risco a viabilidade das explotacións e pon en risco tamén a viabilidade destas cooperativas. Deixa tamén terra queimada para calquer outra iniciativa de base cooperativa que se poida intentar levar a cabo neste país. Non se acadou ninguna solución de viabilidade para este proxecto e, polo tanto, que nos queda facer agora, polo menos a nós por responsabilidade, aclarar o que pasou, luz e taquígrafos do que pasou, exixir responsabilidades si é como parece ser que houve na xestión da empresa por parte dos seus xestores, e responsabilidades a quen prestou diñeiro, en base a que se prestou ese diñeiro, en base a que programas de viabilidade se prestou ese diñeiro, e en caso de houver responsabilidades dilucidadas. E nos temos pedido a información sobre todos os expedientes de concesión de axudas, préstamos públicos a través de Xes Galicia. Esa información ainda non nos chegou. Esperemos contar con ela, esperemos que todos os partidos podamos contar con ela e analizar si se xestionou con seriedade o diñeiro público. Creemos que hai responsabilidade dos xestores, creemos que hai responsabilidades políticas, creemos que este é un fracaso e creemos, ademais, que dentro do goberno galego e do Partido Popular non se está actuando nin con rigor, nin con seriedade, nin siquiera con sensibilidade, perdón, hacia os problemas dos gandeiros e das cooperativas. Tuvemos que aguantar declaracións do exconselleiro do Medio Rural, Samuel Juárez, que dixo: "Yo les hice al principio una serie de indicaciones que no fueron seguidas y desgraciadamente las previsiones se cumplieron". Este señor só era conselleiro de Medio Rural, fixo, él sabía o que iba a pasar, pero non lle fixeron caso. Eu creo que non podo calificar estas palabras porque teña unha chamada a orde, se utilizo as palabras que creo que son máis acaídas. Este señor, co seu bagaxe na consellería, non pode dar leccións a ninguén sobre o sector lácteo. Un bagaxe bastante, bastante pobre. Pois o responsable do IGAPE veu a decir que isto fora incluso un revulsivo para o sector cooperativo lácteo e que desta isto aprenderíamos leccións todo o mundo. Claro, o que pasa é que este señor non sei en que mundo vive, pero este golpe para os gandeiros e para as cooperativas non será facilmente superado. Por lo tanto, hai que ter un pouco de sensibilidade coas declaracións. Por lo tanto, queremos saber si cando se prestaron 4,1 millóns de euros por parte de Xes Galicia no ano 2012, en base a que se prestaron, si se exixiu algún cambio na xestión. Xa sabemos que de xestores non se cambiou, non sabemos si se exixiu algo a cambio, porque si se prestaron sin máis a un proxecto que era evidente que estaba mal plantexado, como xa temos explicado aquí moitas veces, pois é unha irresponsabilidade na utilización dos fondos públicos. Porque, mire, o informe da auditoría di: "A ausencia de gestión profesional de la compañía ha motivado un modelo de negocio non sostible. Este negocio necesitaba un movimento de leite de 250 millóns de litros anuais. Nunca chegou ni siquiera a quinta parte. Para cada umbral de rentabilidade necesitaba instrumentos financieros para chegar a ese momento. Tampouco os tuvo. Por lo tanto, non foron causas exóxenas os que causaron o fracaso deste proxecto. Non houve ninguna razón, máis ben ao contrario, incluso as marcas tuveron bastante éxito no mercado. Por lo tanto, a ausencia de gestión profesional, que tamén foi consentida por parte do goberno da Xunta, foi a clave neste fiasco". Esperemos que xa consumado o fiasco, o gran fracaso do goberno da Xunta, polo menos teñamos a información que necesitamos para saber si dende a Xunta de Galicia se actuou con responsabilidade no asunto de alimentos lácteos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias.